Boas, este domingo aconteceu isto nas rúas de Santiago de Compostela. E que crees que fixeron os dous xornais impresos máis lidos do país? Pois efectivamente, ocultalo. Imos por partes. Esta é a portada de hoxe, luns, un día despois da manifestación de La Voz de Galicia. Mira ti a casualidade que xusto o día despois da manifestación publican unha enquisa na que se sostén que Alfonso Rueda volvería a gañar as eleccións cunha maioría absoluta aplastante. Faina, por certo, Sondaxe, a empresa de Demoscopia, que é propiedade dos mesmos donos que La Voz de Galicia. A manifestación, en cambio, nun curruncho. Logo temos a do Faro de Vigo, que xa rebasa todos os límites éticos do xornalismo. Non só deciden non colocar en portada a manifestación multitudinaria contra Altri, senón que publican unha reportaxe pagada pola empresa ensalzando as bondades da celulosa. Para que te fagas unha idea, este tipo de páxinas poden chegar a costar ata 14.000 euros. De feito, a portada do Faro é toda unha declaración de intencións a favor de intereses extractivistas, neste caso a minaría de terras raras na Serra do Galiñeiro. A priori parece un plan sin fisuras. Controla os medios de comunicación, controla as institucións e traballo para as empresas multinacionais. Parece que ambos xornais mesmo toman por idiotas os seus lectores e as súas lectoras. Pero hai apenas uns días publicouse o EGM, o Estudio General de Medios, no que a ambos os dous xornais pasoulles factura este tipo de coberturas. La Voz de Galicia perdeu case un 20% de lectores e de lectoras dende o comezo de 2024, aproximadamente 80.000 persoas. E o Faro de Vigo desta volta nin se atreveu a facer públicos os seus resultados. Estas manobras teñen unha lectura moi evidente. Non só abonda con loitar contra as institucións cómplices das multinacionais. Tamén hai que traballar arreo para que os seus tentáculos mediáticos sexan cada vez menos relevantes.